Ola, son María José Corvo Sánchez da área de alemán do Departamento de Filoloxía Inglesa, Francesa e Alemá da Universidade de Vigo. Na miña investigación dedícome a diferentes disciplinas lingüísticas e literarias que ten que ver, en primeiro lugar, coa lingua alemá e tamén de forma moi especial co ensino e a aprendizaxe das linguas estranxeiras dende unha perspectiva histórica predominantemente. Os aspectos manexados e que tamén convidan a continuar no futuro ten que ver coa literatura, a lingüística, a traducción e a educación, que son aspectos lingüísticos, socioculturais, libros, métodos, textos, manuais, linguaxe de especialidade, literatura e cine, etc. Vémonos en ilingua.